Colágeno de caldo de huesos que sabe a gloria, pasado por baño de María. Parécese a unha mermelada de membrillo, e que non se pode tomar máis de 2 a 3 cucharadas como se ve aquí, porque está moi concentrado. Iso significa alta calidade. Agora toca picarlle unhas rodajas de jengibre, escaldadas previamente para que non lle poñan un gusto demasiado forte ao colágeno, pero é un nutriente excelente na combinación. Un yogur grego natural sin azúcar añadido, como tamén podería ser kéfir, que aporta máis probióticos. Pero como tamén din os expertos, é sano alternar días de yogur grego ao natural e días de kéfir. Agora tócalle unha cucharada de salvado de avea, como tamén podría ser outro cereal. Germen de trigo, por exemplo, un churriño de limón, que nunca debe faltar nesta combinación con colágeno. E por último, un par de dentes de allo negro, o que fai que a combinación aumente en poder nutritivo e curativo. Queda como unha cuajada, ideal para comer con cuchara, o que favorece para masticar ben os ingredientes añadidos: jengibre, allo negro e o salvado de avea. Consulten sempre aos seus médicos. Silleda, 7 de marzo do 2026. Carlos Fernando Lutier Croft.